Moi bo día aos que estades dentro, polo menos, compañeiros e compañeiras. Alén do formalismo, crédeme que é unha honra para todos os compañeiros e compañeiras da CIGA de Compostela saudar este 9º Congreso da nosa Central Sindical e facelo co desexo, mellor incluso coa firme convicción de que vai ser un paso máis para fortalar este proxecto imprescindible que é a Confederación Intersindical Galega. Podríase dicir, compañeiras e compañeiros, que sempre houbo dúas, que históricamente, e na actualidade tamén, sempre houbo dúas Compostelas. Unha é a Compostela oscura, a Compostela ligada aos poderosos, a Compostela dos púlpitos e das cátedras, do poder político dos réximes e agora do goberno autonómico do PP e da súa Xunta de Galiza. Pero xa Marx nos ensinaba que a historia da humanidade é a historia da loita de clases e, polo tanto, tamén é convinte sabermos que sempre houbo outra Compostela, antítese e negación da anterior. A Compostela dos irmandiños da Rocha Vella, a Compostela dos combatentes da batalla de Cacheiras, a dos mineiros antifascistas de Lousame, a Compostela do Rianxo de Castelao e do Imo de Moncho Reboiras, a Compostela dos nosos mártires Casal e Xoán Xesús González, a dos barrios, a dos centros de traballo, a Compostela proletaria. Esta é a que vos dá hoxe a benvida a este 9º Congreso da CIGA. É a Compostela que nós, os militantes desta central sindical, reivindicamos e da que nos sentimos herdeiros. As teses que aprobemos hoxe nesta xornada, compañeiros e compañeiras, e a dirección que resulte elexida, continuarán, sen dúbida, un camiño que xa non pode ter volta atrás. Aínda sabendo, como sabemos, que canta máis forza collamos, máis difícil non lo vai por o noso inimigo. Canto máis condicionemos o españolismo e o capital, máis duro non lo van por. Estamos construindo un proxecto que é irreconciliable co sistema capitalista e coa dependencia colonial da Galiza, e todo e cada unha das cousas que facemos intégrase na necesaria e na permanente acumulación de forzas. Cada batalla que enfronta a CIGA no día a día, por pequena que nos pareza, a levar, pois, impresa a marca de que forma parte dun proxecto de liberación nacional e de clase e de que forma parte da nosa contribución a un mundo sen explotación, a un mundo sen xenocidios, a un mundo sen guerras imperialistas. E iso, compañeiras, exixe que parella a nosa expansión en afiliación e delegados tan necesaria en todos os centros de traballo do país, ten que ir e vai a nosa firmeza ideolóxica, porque tan importante como sermos cada vez máis e termos unha base social formada e concienciada do papel histórico que temos que cumprir, que estamos cumprindo xa. Compañeiros, compañeiras, camaradas, cos pés na terra, coa cabeza na clase obreira galega, co corazón na resistencia palestina, a continuar avanzando loita a loita até a loita final. Benvidos, compañeiras e compañeiros, viva o 9º Congreso da CIGA.